Boa tarde a todas e a todos. Hoxe vamos pechar o bloque de charlas adicadas á transmisión da memoria democrática destas jornadas e a próxima semana, xoves e venres, haberá dúas sesións nas que se falará de memoria laboral coas ponentes Merinás e no segundo día Lidia Senra e Carmen Castro. Bueno, na parte da memoria democrática comezáramos coa noción de posmemoria e logo reflexionáramos sobre a transmisión da memoria no ámbito público e no ámbito privado. E hoxe o que vamos falar é de algunhas iniciativas que se desenvolveron en Galiza para a transmisión da memoria democrática. Foro poñendo o acento nos nomes da represión, fora nos lugares onde sucederon os feitos ou nos testemunhos da violencia fascista. O que faremos é un pouco de balance destas actuacións desenvolvidas desde organizacións da sociedade civil, desde organismos institucionais e desde o ámbito académico. Vamos a empezar con Aldara Cidrás, logo seguirá Telmo Comesaña e despois Monse Fajardo. Bueno, Aldara Cidrás é investigadora e docente na Universidade de Santiago de Compostela e forma parte do Grupo Istagra desde 2016. Traballou como investigadora no Princeton University no 2019 e no Museo Nacional Centro de Arte Reina Sofía en 2023. A súa tese de doutoramento titulada A judicialización da violencia golpista, unha mirada transversal á administración de xustiza entre 1930 e 1942, é un aporte novedoso por centrarse no papel que xogou o sistema judicial na estrategia dos rebeldes, poñéndose ao seu servicio durante a Guerra Civil. A súa metodoloxía de análise caracterízase polo uso de ferramentas interdisciplinares e polo interés polas humanidades digitais e pola atención á perspectiva feminista. Tamén salientaría que en 2021 publicou o ensaio La mujer como sujeto de violencia e transmisora de memorias en la Guerra Civil Española, el caso de Pontevedra 1936-1939, moi recentemente, en 2021, como decía. E máis recentemente aínda, en 2024, coordinou o volume Terrorismo de Estado en clave de xénero, violencias sexuadas e gestión de pasados traumáticos en el Cono Sur e la Península Ibérica. Tamén pareceme importante que, ademais da súa actividade no ámbito académico, colabora habitualmente con medios de comunicación e participa en actividades de divulgación do coñecemento histórico para un público máis xeral, saindo da academia. E actualmente está desenvolvendo o proxecto de investigación e divulgación Compostela etnográfica, que estuda o patrimonio gráfico e as dinámicas centrificadoras a través de lugares de memoria urbáns. Sin máis, paso a palabra a Aldara. Bueno, pois moitas grazas pola presentación. Grazas a todas as persoas que estades hoxe aquí, grazas tamén aos meus compañeiros de mesa que me acompañan neste primeiro mércores de abril. Grazas Mar, grazas Monse, grazas o CEGAC, a todas as persoas, moitas, que o conforman, que nos están acollendo hoxe xenerosamente. Non sei, que bonito e que necesario é que os museos sigan a ser espazos abertos, ágoras, para o debate público. Idesme permitir que comece o meu relatorio cunha licencia que, por estar onde estamos, voume atrever a chamar artística. E é que esta é unha fotografía do meu bisavó, Francisco Escanio Franco, que era un industrial galeguista e concelleiro en Bueu durante a Segunda República, que foi paseado na madrugada do 7 de decembro de 1936. Non vos vou falar hoxe del, nin de como conseguín recentemente esta copia concreta que está pintada con un marco que estaba na súa casa, isto pegaba máis a semana pasada. Pero todas as veces que fun ver a exposición de Mar, pensei nel, porque Mar consegue algo máxico coa súa obra, e é que, pois, con esta memoria familiar que nos comparte, non? Descóbrese como un espello, moitas veces case literal, no que as memorias familiares outras nos vemos reflectidas. Entón, pois, por iso non podía ser de outro xeito, non? Ose quisen traerme de acompañante ao CEGAC ao meu bisavó, que ademais, pois, el xa máis se imaginaría que sería culpable de que chegara a doutorarme en Historia Contemporánea cunha tese sobre a violencia golpista na Guerra Civil Española. Tampouco vos vou falar, aínda que podería, de Josefa Pepa Pérez Santa Clara, que era a súa viúva, e, polo tanto, tamén a miña bisaboa,
pero do que si vos vou falar é de como as mulleres contemporáneas a Pepa, a partir do 36, viron cercenadas, viron completamente recortados os seus dereitos e liberdades democráticos. Porque para falar da memoria democrática, primeiro debemos pensar nos seus arquivos, non? Estes, pois, cales son? Están os arquivos familiares, privados, como pode ser o meu ou pode ser o de Mar, que tan xenerosa e creativamente, insisto, comparte connosco. Están os arquivos de organizacións, os arquivos eclesiásticos, os arquivos militares, os arquivos públicos de carácter civil e os arquivos de memoria. E penso, por exemplo, no proxecto de investigación Nomes e Voces que está actualmente xestionado polo grupo Instagram a USC, ou o proxecto relacionado Terra e Memoria, que xunto co anterior estou segura de que moitas de vos xa coñecedes, e que este último conforma unha riquísima base de entrevistas sobre o século XX galego, e aparte, tiven a sorte de formar parte destes dous proxectos durante moito tempo. Pero hai outros arquivos, como xudiciais, que moitas veces son os grandes esquecidos cando falamos da maquinaria violenta que se institucionaliza en Galicia a partir de xullo do 36, porque malia que nos poida pesar ou que nos poida sorprender, porque sempre lle prestamos máis atención, non, a violencia extrajudicial ou a violencia paralegal, aos sublevados interesoulles dende o primeiro momento darlle unha pátina de legitimidade ao que estaban facendo, aínda que nós, por suposto, saibamos que iso non era nin legal, nin lexítimo, nin moito menos xusto. Pero tanto a xurisdicción como a legislación foron para eles áreas prioritarias de actuación, e creo que isto sempre temos que traelo a colación. Isto foi así coa violencia que tivo as consecuencias máis graves, refírome a esas aproximadamente 5.000 víctimas mortais en Galicia que recolle o proxecto Nomes e Voces, pero tamén foi con este recorte de liberdades femininas ao que aludía, non? Que deixou un regueiro de víctimas de dimensións incuantificables. Polo tanto, podemos, e mesmo debemos, falar dunha violencia legislativa contra as mulleres a partir deste momento que se produciu en todos os ámbitos da súa vida, pero que centrarei no laboral en consonancia coa temática destas xornadas. Entón, o meu obxectivo é, nos próximos minutos, intentar debuxar, iso sí, con pincel grosso, por seguir cos xogos de palabras museísticos, este marco legal da restricción laboral feminina e ver como xurisdicción e sociedade aplicaron este novo marco na dictadura. Encadrar, de algún xeito, non, cun pouco de historia, ou neste caso, case historia do dereito, toda a memoria que nos acompaña tan necesariamente nestas xornadas. Por restriccións de tempo e polo amplo de período ao que nos referimos vou ser moi sintética, pero non quero pasar a oportunidade de recoñecer e de citar a especialistas, creo que isto sempre temos a obrigación de facelo, especialistas como María Ángeles Moraga García, Manuel Sánchez Moreno, María Jesús Espuñ Tomás ou Elizabeth Velo Fabregat, por se alguén lle interesa tamén seguir afondando neste tema, aínda que me parece que a semana que ven ides ter unha lección maxistral por parte de Merinach sobre estas cuestións. Entón, como comentaba, a ditadura franquista impón dende os seus inicios, e refírome a este paulatino proceso de protoestatalización que se dá dende o golpe de Estado do 36, un modelo social profundamente tradicional nacional católico, empregando a propia terminoloxía do réxime, que pretendía reverter os avances republicanos e volver pechar as mulleres no ámbito doméstico. Avances republicanos ás veces tímidos, a sociedade seguía a ser patriarcal, pero que indubidablemente impulsaron melloras significativas para as mulleres, como, por exemplo, a Lei de Asociacións Profesionais de 1932, que permitía ás mulleres afiliarse en organizacións de traballadores e traballadoras en pé de igualdade cos varóns, sen a necesidade de autorización paterna nin marital. Pero continuando con este proceso contrarreformista que mencionaba, de forma parella a esta pretensión ideolóxica, o novo réxime promulga un entramado legal que incapacita xurídicamente as mulleres, sobre todo as casadas, restringindo severamente a súa participación no traballo remunerado. Porque, por suposto, traballar, as mulleres sempre traballaron, aínda que tivesen que marcar como ocupación sus labores.
É dicir, a legislación impregnada pola religión católica era empregada como un dispositivo disciplinante e moralizante e, polo tanto, isto se traduciu en leis, en normas laborais abertamente discriminatorias que apartaron as mulleres deste mundo do traballo asalariado, limitaron os seus dereitos económicos e, ademais, consagraron en definitiva a súa dependencia con respecto do varón, primeiro do pai, e despois, fundamentalmente, do seu marido. Esta discriminación laboral feminina quedou xa cimentada dende as primeiras normas do novo réxime. O Foro do Traballo, de marzo do 38, a primeira das coñecidas como leis fundamentais do franquismo, establecía o ideario laboral nacional sindicalista e facía o xa cun marcado nesgo de xénero. Cun torno paternalista, o Foro proclamaba que o Estado, e aquí cito textualmente, prohibirá el trabajo nocturno de las mujeres y los niños y liberará a la mujer casada del taller y de la fábrica. Detrás desta retórica de suposta liberación, o que atopamos en realidade é unha clara intención de expulsar a muller, particularmente, como digo, a muller casada, deste ámbito productivo e confinándoa ao fogar. Isto vai ser refrendado ou reafirmado aos poucos meses pola creación de subsidios familiares por fillos, que buscaban manter as mulleres na casa, parindo e criando, porque ademais eran subsidios progresivos, e favorecer que as familias se mantivesen de forma casi exclusiva co salario do varón, cabeza de familia, nun contexto, como imaginades, económicamente moi comprometido. E tamén vai ser reafirmado por un decreto lei do 31 de decembro deste mesmo ano, do 38, en cuxo preámbulo se reiteraba, e volvo a citar, que la tendencia del nuevo Estado es que la mujer dedique su atención al hogar y se separe de los puestos de trabajo. E aquí xa se impón de forma oficial a coñecida prohibición do emprego da muller casada cando o marido tivera ingresos suficientes. Isto de todos estes ingresos suficientes van inmudando durante a dictadura. Se está como for, o que temos que ter claro é que o traballo remunerado fora do fogar é un ámbito vedado para elas, permitido con receo en casos excepcionais, que se saen da norma, pero sempre considerado como unha cuestión provisional, inferior e tamén auxiliar ao dos homes. E aquelas que podían traballar, insisto, en circunstancias extraordinarias, facíano coa expresa autorización do marido, que ademais se podía reservar o dereito de cobrar directamente o salario dela. Esta tutela legal masculina, a licencia marital, que moitas de vos recordaredes, xa que non se derrogaría ata o 75, tamén viña referendada no Código Civil, que convertía a muller casada nunha menor de idade permanente. A licencia marital, en realidade, precede a dictadura, dos finais do 19, da época da codificación, pero cobra durante o franquismo especial relevancia neste contexto de contrarrevolución de xénero. Vémola neste caso para o tema dos contratos, pero tamén vos lembraredes de que era necesaria para sacar o pasaporte, sacar o carné de conducir, abrir unha conta corrente, firmar unha escritura pública, entre outros moitos exemplos. E de forma complementaria tamén, moitas empresas, empezando pola propia Administración Pública do Estado, van a adoptar medidas propias derivadas deste marco legal que obrigaba a excedencia forzosa por matrimonio, no caso das mulleres, prohibía a contratación de mulleres casadas. Esta situación non é inxusta en tanto que discriminatoria, non abertamente discriminatoria, senón que, ademais, situaba as mulleres nunha perigosa e grave posición de vulnerabilidade porque as convertían dependentes dos seus maridos económicamente, arrebatándolle a posibilidade, por exemplo, de fuxir de matrimonios violentos e, ademais, elas carecían da patria potestade, entón non poderían marchar cos seus fillos. Por suposto, a situación para os homes era completamente a contraria, non? Para eles o matrimonio e os fillos van ser premiados co plus de cargas familiares, os chamados puntos, que mellor tamén vos lembrades, que aumentaba para eles o salario e as posibilidades de ascenso. E tamén un caso aparte sería o caso daqueles mulleres casadas que, por necesidade, traballaban de forma irregular, sen contrato, por exemplo, como empregadas domésticas, cobrando en B, ou no negocio familiar, no negocio de home, neste caso xa, por suposto, sen percibir ningún tipo de salario. A problemática disto é que despois acabaría derivando na imposibilidade de obter unha pensión de xubilación digna acorde co que estiveran traballando. Entón, ben, por un lado temos a licencia marital, non? Pero que polo outro,
o Estado resérvase esta mesma potestade de condicionar determinadas escollas individuais das mulleres mediante unha autorización expresa, que neste caso vai ter outra forma moi concreta, que é o certificado de ter cumplido co servizo social da sección feminina de Falanxe, que era obligatorio, como saberedes, para as mulleres solteiras de entre 17 e 35 anos que querían realizar actividades públicas alén do ámbito doméstico, como pois ter un traballo remunerado, os casos que comentaba antes, non? Certificado académico, sacar o pasaporte, carné de conducir, etc. Quero dicir, na práctica, calquera muller española que desexase traspasar as fronteiras da domesticidade debía servir á patria ou debía pagar un tributo ao Estado franquista en forma de servicio social que, ademais de ter un obxectivo político-pedagóxico obvio, non? O encadramento das mulleres nesta ideoloxía do réxime sobre texto de aprenderlles a ser boas esposas, nais e amas de casa, tiña outra finalidade de carácter máis utilitario, pois no seu período de prácticas obligatorias aportaba a man de obra feminina gratuita para suplir carencias en tarefas asistenciais que eran absolutamente necesarias, sobre todo na posguerra. En contraposición, a dictadura se vai aceptar, aínda que tampouco de moi boa gana, non? E a cambio se exixía este tributo patriótico do servizo social, o traballo das mulleres viúvas ou solteiras, pero con necesidade de consentimento paterno serán mellores de 25 anos, malia que a maioría de idade estaba establecida primeiro nos 23 e despois nos 21 anos, e vai estar sempre ameazado por esta espada damocliana do matrimonio, pois unha vez casadas, tanto en primeiras como en segundas nupcias, deberían abandonar o seu posto e ir xunto coa súa dote a ocuparse da familia e a ser esposas e a ser nais. De aquí con dote me refiro ao concepto concreto que aparecía nos convenios laborais e a dote poderíamos traducir como o finiquito, non? Que cobraban as mulleres cando eran despedidas por casar. Esta situación, en ocasións, acabaría derivando no que poderíamos chamar un celibato laboral que, por unha banda, permitía ás mulleres manter os seus postos e que moitas veces non na memoria quedou como estas mestras, e falo de mestras porque era unha das profesións máis feminizadas, en teoría completamente emborcadas na súa misión formadora, casadas co seu traballo, mesmo poderíamos dicir, pero que o que lograban con este celibato era manter un pequeno espazo de independencia e mesmo de resistencia a heteronorma. Pero, en contraposición, ou pola outra banda, este celibato laboral era penado socialmente baixo a etiqueta pexorativa da solteirona. Esta realidade de exclusión tamén se estendeu ao veto do traballo feminino segundo o sector profesional, penso, por exemplo, no caso paradigmático da xudicatura, que as mulleres non podían acceder, ou segundo o posto do traballo. E aquí, pois, xa non estou pensando neste flagrante teito de cristal, esta imposibilidade de ascenso nas súas carreiras profesionais, senón en como foron apartadas baixo un pretendido paternalismo de traballos considerados insalubres ou peligrosos e, polo tanto, impropios de la debilidade de su sexo, non? Empregando aquí de novo a linguaxe do propio réxime. E isto na práctica vai supoñer a refeminización de sectores considerados tradicionalmente femininos. Pero esta discriminación non só vai operar nesta exclusión, senón tamén con outras áreas, como pode ser a fenda salarial, unha fenda salarial institucionalizada, xa que moitos regulamentos do traballo, que eran pois as normas que regulaban as condicións laborais por sector de producción, de diverso ámbito e alcance territorial, establecían salarios diferenciados por sexo en categorías profesionais absolutamente idénticas. Entón, sendo esta en liñas xerais o contexto legislativo, o aparello xudicial franquista vai xogar un rol crucial, fundamental, na aplicación rigorosa destas leis discriminatorias. Polo foro do traballo, tamén no 38 créanse as magistraturas do traballo que viñan a substituir aos xurados mixtos republicanos, non? E que na práctica pois deixaban a resolución das disputas no eido laboral en mans de xuíces nomeados polo novo réxime. E, polo tanto, pois na práctica cotía nos tribunais de posguerra as mulleres mesmo se eran intervidas xudicialmente polos seus maridos, isto é, se contaban coa licencia marital para poder iniciar accións xudiciais, se toparon con nulas posibilidades de facer valer os seus dereitos laborais que xa estaban mutilados pola legislación vixente, non? É dicir,
Con este marco legal, en sede judicial non se pode facer outra cousa. Non existían valeiros, digamos, legais para cuestionar a discriminación, xa que o principio de igualdade desaparecera na práctica do ordenamento xurídico e, polo tanto, non podía alegarse ate un xuiz a vulneración dun dereito fundamental inexistente en casos de discriminación por sexo. Entón, o que farán vai ser de feito case contrario, non velar polo cumprimento desta legislación discriminatoria. Un exemplo relativamente frecuente era que unha muller non puxera en coñecemento dos seus superiores este cambio no Estado Civil, fose despedida, polo tanto, sin indemnización, e ela non vai poder recorrer aos tribunais. Entón, polo tanto, como vemos, estas correas de transmisión de ideoloxía de xénero do novo réxime franquista, esta discriminación está institucionalizada, como dicía, está inscrita na legalidade e tamén vai estar perpetuada no amparo de códigos e tribunais. Por suposto, a dictadura vai se alongar, como sabemos, moito no tempo e vai se ver obrigada a evolucionar e introducir pequenos cambios neste panorama. O franquismo, en realidade, nunca vai abandonar esta visión tradicional e conservadora da muller, pero as transformacións sociais e os paulatinos avances na loita polos dereitos das mulleres van acabar forzando reformas legislativas, por suposto, na súa maioría parciais, tardías, e sempre cosméticas, que de algún xeito matizan esta discriminación, non lle poñen unha nova cara. Un punto de inflexión de obrigada mención é a Lei sobre Dereitos Políticos, Profesionais e de Traballo das Mulleres de 1961, con aplicación a partir do 62, que establecía por fin que o cambio de Estado Civil non significaba a restricción da relación laboral no caso das mulleres traballadoras e tampouco a eliminaba, non? Simplemente que pasaba a ser opcional, pero isto tampouco vai alterar, non obstante, a necesidade do permiso marital. Tamén establece, por fin, de novo, que mulleres e homes teñan os mesmos salarios a traballo de rendemento igual, pero vaise reservar certa autonomía para as regulamentacións de traballo, os convenios colectivos e as regulamentacións interiores da empresa, o feito de introducir normas específicas que recollan unha retribución diferenciada sempre cando esta estea debidamente xustificada. Pero o curioso é que, paradoxalmente, esta lei do 61 di que este novo principio de discriminación por razón de sexo xa estaba recoñecido no Foro dos Españois do 38, cunha interesante enseñería da linguaxe. E, ademais, a sección feminina vaise poñer a medalliña de promover esta lei. No seu texto introductorio vai establecer, e de novo vou citar textualmente, que la sección femenina de Feti de las Hons, que a lo largo deste último cuarto de siglo ha tenido encomendada la formación de la mujer española proyectada al servicio de la patria, orientando y dirigiendo en todo momento este fecundo quehacer, ha podido comprobar cómo encontraba pleno asentimiento la idea de conseguir el acceso de la mujer a aquellas profesiones y tareas públicas y privadas para las que se halla perfectamente capacitada, sin más limitaciones que las que su propia condición femenina impone. Pero non vos preocupedes, porque Pilar Primo de Rivera, na presentación desta lei ante as Cortes, vai nos aclarar que esta non es, ni por asomo, unha lei feminista. En modo alguno queremos hacer que el hombre y la mujer sean dos seres iguales que ni por naturaleza ni por fines a cumplir en la vida podrán nunca igualarse. Esta nova lei tampouco vai traer o cambio da noite á mañá, non? Xa que seguía estando socialmente mal visto que unha muller casada seguira traballando, ao final esta é unha dinámica socialmente moi consolidada e aquelas que seguiron traballando fixérono pois estando expostas ás presións e ás críticas. Por suposto, tamén cabe aclarar que a reforma non veu espontaneamente dada pola xenerosidade concesión ou do propio réxime, senón pola confluencia dunhas necesidades económicas por un lado, pola presión internacional para ella apertura do réxime e tamén pola loita das propias mulleres, e penso en mulleres como, por exemplo, María Telo ou Mercedes Formica, que abocaron xa durante a dictadura pola mellora da situación xurídica das mulleres, aínda que dende perfís políticos completamente opostos. Non obstante, insisto, ata o final do franquismo vai subsistir unha marcada disonancia entre a lei e a realidade e non será xa ata o retorno á democracia cando se comece a consagrar unha igualdade efectiva e por iso aínda encadrada nunha sociedade patriarcal.
E xa a modo de peche non quería perder a oportunidade de traer sobre a mesa as particularidades do caso galego, que están moi marcadas pola emigración, non? Fundamentalmente masculina, que na práctica derivaba en que elas, a cotío, actuaban de facto como os cabezas de familia. Ademais, aquí había sectores industriais moi feminizados, como as conserveiras, non? Que, pois, malia non vivir a marxe deste marco legal discriminatorio que veño de describir, si podemos ver neles espazos de resistencia fronte a un réxime que despregaba todo o poder do Estado para impoñer un determinado modelo de muller. Sumisa, doméstica e dependente. E de forma similar, as mulleres do rural, aínda que legalmente se dedicasen a sus labores, elas eran as que traballaban os campos, xestionaban as colleitas e cuidaban dos animais. Por todo iso, non é de extrañar que o franquismo tivera que ceder na nosa aldea gala particular, non? E así o nodo, o voceiro propagandístico oficial do réxime, amosara imaxes de campesiñas, de pescantinas galegas, subliñando o seu sacrificio e representando a muller galega como unha muller traballadora entregada á tarefa de facer sair adiante a súa familia en situacións adversas. Esta construción propagandística, por outra banda, tamén lle servía ao réxime para exaltar outro tipo de virtudes tradicionais, como poden ser a laboriosidade, a fortaleza, a resignación, pero tamén é certo que pondo en relieve unha realidade diferencial galega que neste caso é a feminización da supervivencia económica. Entón, atopamos aquí unha fractura entre a norma legal e a práctica cotiá, pois as mulleres formalmente inactivas eran ou podían ser as produtoras máis activas. E, polo tanto, aquí, insisto, esta violencia legislativa no laboral adquire un novo matiz que, aparte de todo o demais, non ignorar ou negar sistemáticamente a súa contribución á economía da familia e á economía do país. Entón, os arquivos da memoria democrática son ou deben ser tamén, por tanto, os que as inclúan a elas tamén. Nada máis, moitísimas grazas. Bueno, moitas grazas, Aldara. Xa nos diste aí un anticipo do que vai a ser a próxima semana, estupendo, non? Bueno, paso agora a palabra a Telmo Comesaña, que é fillo de José Comesaña, sindicalista socialista de Alcabre, que foi apresado no antigo frontón vigués, sacado e asesinado xunto ao seu irmán no lugar de Pasase, en Vincios. Telmo daquela tiña 2 anos e medio. Hoxe en día é presidente da Asociación Viguesa pola Memoria Histórica do 36, e esta asociación sinalizou lugares de memoria da comarca de Vigo onde foron asesinadas ou torturadas persoas que se opuseron ao golpe do 36. Esta sinalización consistiu en monolitos ou en placas que lembran os feitos. Por exemplo, na praia de Fontes de Alcabre, que vamos ver a continuación un fragmento, ou no Calvario, onde se levantaran as barricadas, que daquela pertencía ao Concello de Lavadores. Pero tamén fixeron monumentalizacións menos convencionais que consistía en poñerse un grupo de persoas diante daqueles lugares de horror hoxe en día no presente e falar do que acontecer aquí. Ali, por exemplo, un deles é diante do frontón vigués, do antigo frontón vigués, que xa non existe, que despois que daquela fora expropiado ao seu propietario para ser convertido en cárcere e máis tarde foi cuartel das milicias de Falange. En total, hai unha web, non sei se a podemos xa proxectar. Na web quedan recollidos 15 lugares de memoria, tamén hai unha publicación en pendrive, e quedou alosado nun sitio que se chama Falando de Memoria, que a ver se vamos a poder... Falando de Memoria, a web. Falando de Memoria. Entón, vamos a ver o trociño de Praia de Fontes. Sí. A ver, espera un poquito que están aí conectando ahora. Monse, xa que estás aí, a mellor podes pincharte aí en Praia de Fontes, que está no medio. Van a dar 19 anos de inauguración deste monolito, chantado aquí para honrar as víctimas do levantamento fascista do 1936. Volvemos hoxe para lembrar
e reafirmármonos na denuncia falta de recoñecemento das vítimas por parte das institucións. Léase Estado español, comunitario e local. Neste lugar, o mesmo que noutros do Concello, da contorne do país, foron vilmente asesinadas personas por defender os dereitos de liberdade, igualdade, millores condicións de vida dos e das traballadoras e traballadores, o réxime democrático establecido, a pertenza a organizacións sociais e políticas ou simplemente por pensar. Falanxistas e gardacivís, ca complicidade e bendición da Igrexa, foron executando as consignas do xeneral Mola para o golpe de Estado. Hai que sembrar el terror. Tenemos que demostrar una acción de violencia, eliminando sin escrúpulo ni vacilación a todos los que no piensen como nosotros. E a bufé que cumprían co mandado, pois non só se conformaban con quitarlle a vida a homes, mulleres e mozos, amparándose na escuridade da noite, senón que se dedicaron, en certo xeito, a matar en vida os familiares, esposas, esposos, fillas, fillos, nais, pais, dos que executaban sen piedade. Foi unha constante a persecución, a aldraxe e o vilipendio, impedindo que poidesen traballar para ter que vivir na miseria da caridade e procurando o seu desprecio pola sociedade. Foron obrigados a esquecer, ocultar e mesmo a sentírense culpáveis, facendo un especial ensañamento sobre as mulleres, facéndoas pasear rapadas, dándolles a beber aceite de recino e mesmo violándoas. E todo isto, como xa dixen, ca bendición da Igrexa. Compre, pois, seguir teimando por unha reparación de xustiza para os asasinados e os familiares. Non podemos esquecer. Aínda queda moita tarefa por facer. Neste intre, no caíndo o sol vai alto e enche de luz este lugar de memoria. Bueno, boa tarde. Teño que empezar agradecendo a Mar que pensara en min na Asociación Viguesa pola Memoria 36 para facer, en certo modo, unha presentación de Falando de Memoria, que iso deixarei no por final, pero esta é o cerne. Teño que agradecer tamén que ter ao meu lado pois a compañía de Aldara máis de aquí de Monse, que conocida de moitos anos tamén polos temas de memoria. E a todos vostedes os que estades aquí por traballar, hablar, oír, aprender destas cuestións. Xa que logo vou empezar co tema. Esta peza que hai aquí, este monolito, foi inaugurado o día 17 de agosto do 2002. Foi o inicio foi unha explosión en Vigo ese día. Non había asociación aínda. Como se fixo? Eu levaba anos tratando de saber por que mataran a meu pai, a meu tío, a miña tía cortarlle o pelo, tal, unha chea de cousas destas. Eu non era capaz de conocer, que nadie mo decía. E algunha xente que eu sabía que era máis ou menos aquela época, fillos ou tal, non había forma de quitarlle palabras. Eu seguía matinando, e tanto así que aos 63 anos e medio, ou sea, ano e medio, eu empecé a traballar aos 49 anos, ano 49, non? E como non fui a mili, pois traballei seguido. Entón, pois, eu argumentaba que quería aproveitar o tempo da mili, non? Que fora tarde. Pero o que quería eu era aquelas persoas que eu sabía que podían saber algo, sobre todo mulleres, as fillas daqueles homes e tal, eu machacabas. Telmo, pero que é moi peligroso. Non te metas en iso. Se pode pasar como teu pai. Ai, Dios mío. O sea, estou vos falando dos anos 90. Nos anos 90 o medo era tremendo. Que pasaba na xuventú? A xuventú
estaba peleando pola democracia e tal, pero este tema non salía nunca. Entón eu tiña que abrir unha fenda. E fun abrir esa fenda, non explico todo porque senón non acabaría hoxe. Pero vamos, quero dicir que de eso saliu o facer este monolito. E gracias a isto, máis despois, ao Bloque, que era o que estaba gobernando Vigo, tiñan ademais eles, porque gobernaba o PSOE con eles, pero a cultura tiñan a eles. Entonces esta pedra que eu escollín na praia de Santa Baia, e levaronme para aí no camión e tal, fixaronlle a caixa. A placa, o texto da placa é de Pepe Cácamo. Eu recurría a todo o mundo, ainda que non o conocera, porque o Pepe Cácamo non o conocía, sabía que existía. E, bueno, busquei, non estaba no Instituto da Guía e tal, e prestouse. Entonces, o texto ese das palabras de fascismo, falar naquel momento no fascismo, era tremendo, era asustarse. O sea, o que se anduvo en toda esta zona en estos últimos anos, bueno, en toda España, sobre memoria foi impresionante. Sabémolo os que daquela era imposible falar. Bien, ese monolito aí, que pasou? Que Faro de Vigo, como traballamos moitísimo, pero moitísimo, isto as rapazas que estaban en baile, outra e tal, traballou todo o mundo. Unha das funcións era ir polas casas cunha outarilla dicindo que había e tal, o sea, buscamos hasta debaixo das pedras. Entón, aquelo foi tremendo, moita xente. Faro de Vigo, tan de dereitas, pois 2 páxinas, con entrevistas, con fotografías, o sea, a hemeroteca do día 18 de agosto do 2002 ten que ser impresionante. Pois, aquelo que fixo, claro, con todo prensa e tal, explosionou en Vigo, coño, foi cando se empezou a falar, e nós seguimos traballando, pero claro, nós solos, uns cuantos, pero aquilo, pois, pero íbamos camiñando, íbamos facendo cousas e creando conciencia. No ano 2005, por unha iniciativa da Asamblea Republicana, pois acordouse facer unha reunión para facer unha asociación ou algo na Federación de Asociación de Veciños. Ali formouse unha primeira asociación, eu salín dali como vogal, e xa seguimos traballando. No ano 2007, puxemos o primeiro monolito no sitio onde se asesinaron os 7 primeiros da saca que se fixeron, non? Teñen nombre e apellidos criminales, están nos libros. A partir de aí, pois fomos, creamos uns estatutos de tal forma que a nosa función tiña que ser isto, abrir este camiño e ali onde houbera asesinatos masivos, sobre todo, poñer algo que deixe constancia, monolitos ou placas ou o que sea. E así fixemos, unha vez cada ano, íbamos facendo unha, outra, que agora están recollidos nesta peza, falando de memoria. Chegamos ao momento en que en cada presentación daquelas que había moita xente. Entonces había xente que levaba un papeliño e leía ou non, había un discurso, ou un par de discursos, ou 3 discursos, pero despois aquilo era libre. E a xente, recordo unha señora que sacou así un papeliño e dixo, podo falar eu? Sí, muller, e tal. Entonces dixo que, bueno, mataron a los pobres porque a los ricos non podían matarlos. Decía a señora aquela moi emocionada, mataranlle o pai. Entón estaba con aquela. Pois, así o fomos facendo. Que pasa? Que podía relatar caso que caso, pero non hai tempo, non ven o caso. Importante xa, creo que o que hasta aquí está dito. Pero, que pasa? Que Abel Caballero entrou de alcalde en Vigo no ano 2007. Entonces isto tuvo que tragalo porque era o Bloque o que o axudaba. No 2007 a 2011, no 2011 ao 2015, estuvo o Bloque con eles, e o Bloque tiña
a cultura. Entón, xa no ano 2010 teño unha chamada telefónica para unha reunión dun concellal do Concello de Vigo, claro. E resulta que me topo na reunión pois aos secretarios comarcales, eu neguei a ir eu solo, xa eu non son a asociación, eu son un membro da asociación. Fomos 3 fillos desasinados, eu era o máis novo, fíjate. Bueno, morreu outro ainda vive, pero o me jodió. Outro era Monroy. Non, pois xa atando cabos ali, salimos dali, claro, reíndonos. Coño, xuntábamos ali 3 vellos e uns xavales novos de 40 e tantos anos, 50 anos, estaban dándonos leccións. Entón, claro, pois foi unha reunión destas que en algún momento pois saliron chispas porque un dixo que Abel Caballero, el decía que Abel Caballero era o que máis interesado estaba na memoria e o outro dixo, que coño, home, se é fillo dun falangista, dun militar golpista. Non digas eso, mira os libros, mira a documentación, é a realidade. Pois seguimos traballando, a donde fomos chegando? A que en todo este medio tempo, pois o interés foi tanto que nos fixeron vigueses distinguidos, a asociación. No 2006 xa un grupo de asociacións, outras asociacións, pediron que esa asociación debía ser viguese distinguida. Corina Porro, do PP, era a alcaldesa e gobernaba en minoría. E dixo, no, yo non cultivo el odio, son rencorosos, non saben perdonar. Entonces, na porta, na fachada do García Borbón, que era onde se facía, puxémonos nunha presencia sin falar, con unhas veliñas acesas, non? Pero sin zanar. E cunha pancarta, pero non sin palabra. E pasaba xente, e había xente que quedaba tamén a pedir unha vela. O sea que aquilo tiña un efecto multiplicador. Po ano seguinte, pois a Corina Porro xa non lle quedou máis remedio porque estaba gobernando minoría, e entonces xa toda a esquerda pois se puxo e pasamos a ser distinguidos. Unha gran molestia para Abel Caballero porque terminamos sempre enfrentados. Que máis facíamos? Pois unha das cousas que facíamos e facemos era axudar a todas aquelas persoas de Vigo, de Galicia, de España ou de donde fora que nos pediran axuda para topar os restos, porque era curioso, xente de Vigo non sabía onde estaban os restos do seu pai e outros os do seu avó, cando en realidad nos cementerios estaba toda a documentación, pero o Concello de Vigo, cando era o bloque, daba a mí unha chamada, non? Entón, xa actuaba eu. Pero, nada, fomos buscando, e chegounos xente de Barcelona, de tal, recientemente, este ano pasado, en San Simón, que te oíche, a Pilar López non me acordo o outro apellido, o discurso que fixo. Unha muller que é aboa, ten 5 netos, aínda que no libro só refleja, creo que 3, buscando desde anos o seu bisavó de Jaén, dun pueblo de Jaén. E despois escribiu un libriño, porque ela fora maestra, fora profesora, un libriño que ten aquí Monse, que abre a familia con aquel libro. É un auténtico exemplo de vida, de vida e de entrega. Pois, en ese caso, pois hai outra familia que estuvo ali de Tarrasa, que tamén lle toparon a avó, xa fai anos, de andaluz tamén, outros que teñen estado outros anos, tamén de Barcelona, de León, do País Vasco, xa temos de Extremadura, temos topado no cementerio de Pereiró e no de Lavadores, pois cantidad de xente e no Concello nunca lle dan satisfacción. Bueno, pois foi unha tarea para nós para min polo menos, non? Moi gratificante. Solamente un detalle para mirar o efecto. Unha señora nonagenaria con 2 fillas
que tamén buscaban, entonces, bueno, eu leveinas hasta o osario e hasta aquí. Entonces, neste caso, o que fan sempre, abrázanse, choran, eu apártome e quedo pendiente, porque cando entonces quedan, abren, xa esperan, e o tema sempre, bueno, vamos a sacarlos de aquí e juntarlos con los de la abuela. Eu normalmente, claro, digo, no puede ser, mira, yo si fuera mi padre lo dejaría aquí, porque aquí está con los pobres, está con las víctimas. Los asesinos están en los panteones. Porque é verdad. Digo yo con ese sentimiento, ¿no? Porque sei casos. Entonces, bueno, pues nada. Pero esta señora, cando íbamos de volta, desde o osario para dai un traito hasta a porta de Pereiró, e iba falando sola. E dicía, ay, por fin, ya estuve casi a su lado. Y me iba a morir pensando que no lo veía, más que no lo sabía. Y tal, estuve moi cerquita. Así, as fillas caladas. Eu tamén, eu iba pola esquerda dela. En isto nun momento párase e dice, Señor, por que nos odian tanto? Por que nos desprecian? O Señor non pudo contestarlle porque tiña un nudo na gorxa. O sea, escenas desas que hai que vivilas. E cando vivilas é cando te decatas do problema que hai e ao mesmo tempo da importancia que ten o traballo que estamos facendo. Porque estamos nos volcando. Bueno, outra cousa que fixemos foi estar nas bibliotecas vivientes para os alumnos que se fixeron na Casa das Palabras durante 5 anos. Gracias a aquela persona que morreu fai uns meses, a Marta Souto, que era a que levaba estes temas no Concello de Vigo. Ela pois era o que fora funcionaria e abría camiño. Sitúome aquí nas bibliotecas vivientes, pois eran 4 días ou 5 días da semana e por ali pasaban pois un fluxo de chavales e chavalas de ESO e máis bacharelato, pero vamos, éramos 12 libros, non? E os 12 libros, cada un tiña un espacio na Casa das Palabras e tiña pois ali unha mesiña ou tal, eu poñía a fotografía do meu pai, non? Isto, asesinado, claro. E a de miña nai, miña irmán e máis eu, cando ano 40, para facer o... pois se fixe un agasallo impresionante. Dese dai fixeron unha pintura, así, que a teño posta ao lado de meu pai, non? Pois... As bibliotecas viventes, as bibliotecas estás hai unha chea de emocións aquí, as bibliotecas, e entonces nas bibliotecas explicaba, os libros eran moi heteroxéneos, non? O título do meu libro era 6 asesinados, 5 viúvas, 20 órfos. Iso foi o que pasou ali en Alcabre. Eu fago unha reflexión. En realidad eran 4, porque un era solteiro, non tiña fillos, e outro casado, pero non tiña fillos. Pero tomando como referencia 6, de 6, 20, en Galicia, entre os collidos entre o 36 e o 42, pudo haber 20.000, que é espantoso. Pero é que esas cousas normalmente hai que traballalas para chegar a elas. Entón, xa digo, eso foi, das bibliotecas vivientes, foi unha cousa importante. Bueno, vou terminando porque se me acaba o tempo. Con Abel Caballero, pois non podemos seguir, pero por eso ahora facemos outras cousas. Este traballo que fixemos que miramos aquí, falando de memoria, está espallándose xa por España. Que eso é o de verdadeiramente o importante, que outra xente poida miralo, poida dicilo, e chegan informacións, non? Entón, pois, moitas gracias por escoitarme. E, bueno, agora toca a amiga Monse. Pasa, Monse. Non sei se... Moitas grazas, Telmo, por falarnos de todas estas actuacións que moitas grazas por falarnos de todas estas actuacións que ao final tamén teñen moito de reparador, non? Como nos decías.
Bueno, pasaría ahora a palabra a Monse Fajardo, que é xornalista e escritora. Formou parte e coordinou o programa A Memoria das Mulleres, promovido pola Consellería do Patrimonio Histórico do Concello de Pontevedra. E unha das vertentes deste programa foi a creación dunha web que foi moi coñecida, bueno, que é moi coñecida porque aínda está disponible, que é do Gris ao Violeta, unha web feminista que recoñece o protagonismo das mulleres da vida de Pontevedra. Foi técnica do hoxe desmantelado Departamento de Memoria Histórica da Deputación de Pontevedra, unha das axendas institucionais máis ambiciosas da historia da democracia en Galicia en materia de documentación, de recoñecimento, de concienciación. Moitas das súas investigacións resgatan a memoria das mulleres, especificamente das que foran víctimas do franquismo, e neste aspecto vou salientar algúns dos seus libros, como é Matriarcas, Mulleres en pé de vida, de 2012, no que dá voz a 10 mulleres galegas a través das entrevistas que lles fixo. Despois publicou en 2015 un cesto de mazás, Memoria das vítimas do 36 e do tempo que veu, no que de novo reivindica a valía das fontes orais para facer historia e para facer memoria. Xa moi recentemente, Rotas, as mulleres que o franquismo agochou en Compostela, que foi premio Selig en 2023, e é unha investigación que mergulla nos arquivos do manicomio de Conso, ademais de na memoria oral. E xa finalmente, Caídas, achegamento ao patrimonio de protección a la mujer en Galicia, que foi premio de ensaio Xoana Torres 2024, que é sobre esta institución franquista aínda pouco coñecida, a pesar de que existiu hasta 1985. Grazas, Monse. Bueno, moi boa tarde, moitas grazas. Se me permitides, quería empezar con un arquivo de voz dunha das mulleres que entrevistei, que nada é apenas 1 minuto e medio. Gustaríame que a escoitarades. Más vale non o pensar. A moza máis guapa que eu en San Miguel chamábase Pilar a chiquitina. E o pai chamábase Alejandro, o chiquitín. E o pai andaba escapado. Estaba debaixo do piso da casa. E ela foi a moza máis guapa que eu en San Miguel. Acórdome dela que eu conocina ben. Tía un pelo, trenza de pelo tan grande aquela muller, que aquela rapaz era a cousa máis guapa que podía haber. E iban os falangistas todos a abusar dela. E o pai debaixo do piso. E a rapaza coa pena e co desgusto foi para outro mundo. Eu dicía naqueles tempos, contaba papá e a mamá, contaban. Dolores, diz que 18 falangistas con Pilar. Era o pobrinho pai debaixo do piso, oindo todos os gritos de toda a filla, e a filla non descubreu onde estaba seu pai. Non o descubreu, non o dixo. Iso foi o que pasou coa falange, mas coa guerra civil en España. Iso non o din. Iso non o din, pero pasou. Iso non o din, pero pasou. Di aquí... Ui, perdón, que a ver que son unha torpe coa tecnoloxía, a ver se non a lío. Ven, a ver, visualización. Tiquiti, xa lía aí, espera. Era por aquí, non? Sí, pues... A ver, a rapaza nova, por favor. Que teño o mesmo ordenador. Ben, pois esa... Grazas. Nada. Esas frases que escoitabades aí, as dixo esta muller, que vedes coa foto na man, Josefina Cordal, que era irmá de Castor, un sindicalista de Cambados, que aparece na imaxe que ela ten nas mans cunha boina. E quixen empezar con ela, porque penso que esa frase de minuto e media pode reflectir moito mellor que a min e que todo o que vos diga eu aquí nestes 20 minutos, e dúas cuestións que a mí me parecen claves que se adiantaron tanto a Lara non como Telmo como Mar. Primeiro, a importancia de rescatar a memoria das mulleres se queremos facer un relato axustado e, sobre todo, se queremos facer un relato xusto do que foi a represión franquista no noso país, e tamén a importancia para logralo de recurrir á memoria oral, porque as agresións sexuais, como a que padeceu Pilar a chiquitina,
as rapas do pelo, as tatuaxes na pel coas cruces da Igrexa Cómplice ou co UHP de Unidos Hermanos Proletarios, a inxesta obrigada de aceite de rícino, todas esas cosas non acostuman a sair nos papéis. E eses castigos, ese tipo de castigos, afectaron nomeadamente ás mulleres. E ademais eran castigos especialmente sexistas que querían marcar a todas aquelas que a dictadura non consideraba verdadeiramente mulleres porque non se axustaban a ese rol que tamén explicou Aldara de nai e esposa nacional católica. Entón, eu defendo a memoria oral, efectivamente, Mar, para min a memoria oral é unha ferramenta imprescindible para completar a información que nos achegan os documentos, non? Primeiro, porque moitas veces nese traballo a memoria das mulleres, do que logo afondarei, que está aquí o seu responsable Luis Bará, entre o público, moitas veces a memoria oral, as entrevistas coa veciñanza, mesmo nos serviu para encher ocos que nos deixaban a documentación. Non traio un exemplo moi breve. Había en Salcedo, Pepe coñecera moi ben, porque Pepe é a fonte principal dese programa Memoria das Mulleres, había un Manuel Méndez Montes que sabíamos que fora asasinado nunha batida en Salcedo en decembro, pero que resulta que tamén había un Manuel Méndez Monte que nos aparecía como paseado, non? E non sabíamos moi ben quen tiña razón, se fora na batida, se fora paseado, ata que unha veciña nunha entrevista explicounos que eran tío e sobriño, que se chamaban igual porque o máis novo era fillo de solteira da irmán do maior. E indo a falar con esas familias non só conseguimos poñerlle rostro a maior, desgraciadamente ao máis novo non, a ese Manuel Méndez Monte que fora queimado nun albollo en Salcedo no decembro do 36, senón que recuperamos a historia da compañeira do máis novo, desa muller Estrella Pintos, cando foron os falanxistas a deter ao seu mozo, ao seu compañeiro. Ela estaba embarazada por terceira vez, estaba a piques de dar a luz. Leváronos ao cuartel e como a él deronlle unha malleira para que dixera onde estaban os seus compañeiros do monte, el baixara do monte precisamente porque ia ela a dar a luz, e como el non dicía nada, empezaron a mallar nela, provocáronlle un aborto dun neno que estaba a piques de nacer e deixaron-na tan malferida que pensaron que estaba morta e abandonaron na rúa. Ben, pois esa historia de Estrella Pintos, esa historia non aparece nos papéis. Ela que perdeu o seu fillo, quedou viúva, levou unha malleira no mesmo día, pero as historias de Estrella Pintos non aparecen nos papéis, porque ese tipo de represión da que eu vos falaba, da represión máis de nesgo sexista, non acostuma a aparecer nos papéis, pero nesa ida ás fontes orais, ás familias, atopamos ademais arquivos fotográficos, por exemplo, como tamén decía Aldara, que son moi importantes. Nese proxecto, a Memoria das Mulleres, apareceu esta foto de Encarna Silva, unha foto pequeniña, está moi ampliada, pero vese perfectamente, se vos fixades, os estragos que a rapa fixo na cabeza de Encarna Silva, simplemente por ser a moza de Santiago Bazarra, ese home que está ali con ela, que era dirixente do Partido Socialista en Marín. E grazas á memoria da familia de Encarna, soubemos que esa foto fixeron un día que elas foran visitar, bueno, vese moi pequeno, non sei por qué, que elas foran, algo fixen mal, elas foran visitar aos homes que estaban traballando, por suposto, nun batallón de traballos forzados, construindo a estrada de Covelo a Lama. Os fillos, a descendencia de Encarna foi a que nos explicou que esta foto era dun batallón de traballos forzados que estaba aproveitando que estaban facendo a estrada, as súas compañeiras foran a velo. Pero non teríamos esa documentación, esa foto sería incompleta sen a historia que vai detrás e que moitas veces nos dan as familias. Ese proxecto, a Memoria das Mulleres, servimos, por tanto, para ampliar o abano das víctimas. Coas que estaban nos papéis, sumamos aquelas que tiñan eses castigos sexistas que non se recollen documentalmente, pero tamén ampliamos a visión ao que nos chamábamos as que quedaron, as nais, as viúvas, as orfas, como a nai de Telmo, como ele, como a súa irmá. E ese concepto, as que quedaron, collémolo dunha frase que me dixo esta muller, que son moi pesada, xente que me escoitou algunha vez, xa dirá outra vez con ela, non? Esta muller, Carmen Meaños, entrevisteina a principios de século, eu traballaba no Faro de Vigo,
que aí nas miñas artigos non era tan de dereitas. Traballaba aí no Faro de Vigo e fun a un acto de memoria, un acto que se facía previamente á inauguración dunha escultura onde estaban os nomes de todos os represaliados. E estaba esta muller ali, eu dixenlle, estaba nunha cadeira de rodas, co seu moño branco, diluviaba ese día, o que fai esta muller no cemiterio, aquí con a cadeira de rodas. Entón achegueime a ela e explicoume que ali nese monumento que se estaba facendo estaba o seu pai. E ela díxome, non, estaba o seu pai, Antonio Meaños, que foi paseado o 15 de agosto do 36, sacado da súa casa e asasinado porque era sindicalista en Carril. Ela díxome, está moi ben que faledes dos que foron alá, dos que marcharon, pero cando ides falar das que quedamos, non? Da miña nai, que despois de atopar ela na rúa o meu pai con un tiro na cabeza volveuse tola e acabou morrendo en Conxo no ano 50, o que facía todos eses anos o que fixo foi recortar as fotos dos xornais, porque ela na súa tolemia, en cada rostro de cada home, ela vía ao meu pai, aínda que fora gobernador civil ou alcalde, ela vía ao meu pai. Cando falaredes de min, que con 10 anos puxeme a servir nunha casa por teito e comida, e dicía, ela é pouca comida, porque unha vez que eu metía a pataca na ola para ferver, para facer o caldo, cando fervía, puñame un candeado na ola do caldo para que non comese a pataca fervida. Entón foi Carmen a que nos dixo, cando falades das que quedaron. E as que quedaron foi o título, o primeiro texto que eu fixen para ese proxecto das mulleres que encabezou en Pontevedra Luís Bará. Porque é importante, decilo así, unha investigación da memoria, como calquera outra investigación, precisa dun apoio institucional, precisa dun orzamento, precisa dunha política pública seria. Na Galiza non temos unha política pública de memoria. Desde que marchou o bipartito, por certo, responsable foi unha iniciativa do bipartito, esa petición a Instagra de Nomes e Voces xurdiu porque a Xunta de Galicia pediu e puxo fondos para que se fixese ese traballo. Desde que marchou o bipartito, desde que chegou Núñez Feijóo, gábanse de non ter dado un céntimo. Non só non fan políticas públicas de memoria, senón que nos poñen a proa cando nos queremos, por exemplo, vindicar desde o memorialismo a importancia de San Simón. Entón, ese proxecto, a Memoria das Mulleres, non só nos serviu para ampliar o abano de víctimas, sino tamén para ampliar as temáticas. Era un proxecto que tiña perspectiva, por suposto, de xénero, pero tamén perspectiva de país, porque non é igual o que pasou na Galiza que o que pasou en Almería, o que pasou en Madrid ou en Barcelona, e tiña perspectiva de clase, xunto cos próceres asasinados, con Bóveda, coas persoas que foron asasinadas que tiñan máis nivel económico, rescatamos a memoria, fixemos publicacións das parroquias, da loita agraria e obreira, da loita sindical, da xente do común, das mulleres tamén do común. Había 3 liñas de traballo. Unha era pioneiras, outra era traballadoras do mar, leiteiras, bueno, está todo na web, se alguén o quere mirar, nesa web do Grisa Violeta. E logo había unha liña de traballo que era a que eu coordinaba, que se chamaba das mulleres represaliadas e resistentes. E isto parece moi importante, porque aí ampliamos as temáticas. Non só nos parecía importante falar da rapa, falar do momento xusto da represión, de como fora esa represión, senón que nos parecía fundamental falar da resistencia, da loita das mulleres, das ideas que as levaran a chegar ata aí, a chegar a ese momento da represión, dos acenos resistentes que tiveran da dictadura, e tamén parecíanos fundamental contar como se transmitira a memoria de xeración a xeración. Polo tempo que temos non podo afondar moito, pero hai varios exemplos. Aí tendes o nome da web do Grisa Violeta, que está todo o recollido e sigue na web. Pero trouxen un exemplo dunha muller, un aceno resistente. Esa muller, Josefina Arruti, que era a muller do alcalde republicano de Pontevedra, do Osorio Tafal, estivo presa, sufriu arresto domiciliario, mais abriu o panteón familiar para acubillar nel os restos de dúcias de represaliados, sobre todo cando pasaron 5 anos, 6 anos das execucións, estaban ali as cinzas, os restos, non había onde metelos, ela non quería que acabara nunha gavia, e entón meteu no seu panteón familiar os restos de dúcias de represaliados, entre eles, por exemplo, Xoán Carballeira, o alcalde de Bueu, ou entre eles, por exemplo, Antonio Blanco. Fixen algo fatal e traio as fotos pequenas, pero aí vedes xa nos anos 80 a viúva de Antonio Blanco visitando o panteón familiar de Josefina Arruti para rendirlle unha homenaxe a seu home
asasinado. E falamos tamén, como vos decía, a transmisión da memoria. Falamos de familias nas que non se falou. Esa muller que vedes aí, Solina Villaverde, non volveu a falar do que lle fixeran a seu home, Aurelio Torres, o 23 de agosto do 36. Nin siquiera puxo no nicho familiar o seu nome, calou, pero tivo o aceno resistente de non volver a ir á igrexa. Ela era moi religiosa, ela era moi religiosa, e cando lle mataron, lle mutilaron a seu home, lle mataron, lle torturaron, díxolle ao cura que quería, a cura de Morente, que quería que lle botara un responso, e o cura díxolle que non, que os rojos non eran dignos de entrar na igrexa. Entón Isolina dixo, pois se a igrexa non é boa para o cadáver mutilado do meu home, non é boa para min, e nunca máis volveu a poñer un pé, nin na boda dos fillos, nin no bautismo obrigado da filla máis pequena, nin no bautismo e na comunión dos netos. Ese foi o seu aceno resistente, non? E transmitiu esa dignidade, esa resistencia á súa familia, e aí temos a súa neta, María Lores, participando nun debate do Parlamento Europeo en Bruselas, vindicando verdade, xustiza, reparación para as vítimas do 36 e vindicando o fin da impunidade. Porque eu sempre, María, entende que o compromiso coa súa avoa, por moito que esta calase, é a memoria. Non? E eu sempre digo que eu creo que a esa xeración das viúvas calounas o medo, os cadáveres que aparecían nas gabias, a rapa. A xeración seguinte, a da miña nai, calouna o pacto coa súa nai, desto filla fora non se fala, pero as netas, as bisnetas, temos clarísimo que o noso compromiso con quen nos precedeu é a memoria, non? Por iso aí está María. Houve outras familias que falaron sempre, a de Ramiro Paz, impresor de Pontevedra, asasinado con outros 9 republicanos o 12 de novembro do 36. O seu fillo Cané dicía no ano 2009, descansaré cuando en la partida de función de mi padre ponga fusilado, porque pon morto por hemorraxia interna. Xa morreu Cané e aínda non sigue poñendo a súa partida morte por hemorraxia interna, como se lle provocara unha úlcera. Non? O seu neto, Cano, participando nunha actividade que fixemos no Departamento de Memoria Histórica da Diputación de Pontevedra, ese breve departamento, e a súa neta Mariña, a súa bisneta, perdón, a bisneta de Ramiro Mariña, participando co alcalde Lores nun acto de memoria. Non? Que orgullo que as familias sigan levando esa memoria, sigan transmitíndoa. A súa filla Fina, ahora xa morreu, pero eu entrevisteina, contoume que tamén había cenos de resistencia. Ela era moi nova, creo que tiña 7 ou 8 anos cando mataron a seu pai, pero dixo que cando foi moza e chegaba ao cine, puñan a bandeira de Franco, saía Franco e tiña que levantar, facer o signo fascista e decir viva España, ela quedaba sentada na butaca. E un día un garda foi a amonestala, levántese e sube a man, e ela dixo que xa máis subiría, poría a man, que xa máis ia a participar en vindicar as ideas que mataran a seu pai. Non pasou nada, pero naquel tempo das rapas, do medo, do cárcere, podía ter pasado. Por iso eu sempre tiven claro, non, que eso que aprendín na memoria das mulleres, de que había que rescatar non só o drama, senón tamén as ideas e a loita das mulleres, leveino a outros proxectos que fixen. Por exemplo, Sinaladas, que eu creo que foi o proxecto máis duro, máis ambicioso que asumín, aínda que un dos menos coñecidos, que fixen para a Deputación da Coruña, no que a través de 39 paneis percorríamos, está tamén na web, se alguén o quere consultar, percorríamos a historia da loita das mulleres do século XX. Aí vedes un exemplo, non? Como nos decían, non te metas en política, e como as pioneiras empezaron a participar en política, empezamos a votar e o caro que pagamos a nosa participación. Non? Empezábamos no agrarismo e acabábamos despois da transición. Ou tamén esa idea de rescatar as ideas desa xeración represaliada foi a que levou a poñer en marcha o proxecto Pasado por Vir coa Deputación de Pontevedra, onde máis que contar a represión individual de cada persoa, contábamos como esa Pontevedra vizosa de Bóveda, de Castelao, de Osorio Tafal, de Ernestina Otero, quedara totalmente mutilada, non? Quedara ese proxecto de sociedade que tiñan eles, elas, quedara totalmente represaliado pola dictadura, e como temos que loitar para conseguir esa sociedade que soñaban, porque ainda non está acadada. Non nos mirábamos a memoria non só como un acto de xustiza co pasado, sino como unha ferramenta precisa para mellorar para o futuro, non? Para mellorar a sociedade na que vivimos, facela máis xusta, máis equitativa.
ese último punto que vos quería comentar, igual que ampliamos as víctimas, igual que ampliamos os lugares, tamén é preciso, creo eu, se queremos facer un relato xusto da nosa historia, ampliar os tempos. É verdade, aí empezábamos co agrarismo e acabábamos co patronato, que remata no ano 1985. Non podemos, se queremos facer un relato da nosa historia recente, non podemos limitar a memoria ao 36, ao 39, nin siquiera ao 45, 50, coa loita da guerrilla. Temos que contar tamén, por suposto, os anos 60, os anos 70, o movimento estudiantil, o movimento obreiro, pero temos que ir máis alá da transición, máis alá da morte do dictador, porque ese patronato de protección á mujer, como decía Mar, foi unha institución moi represiva contra as mulleres que pechaba institucións religiosas a todas aquelas rapazas entre 16 e 25 anos que non encaixaban nese abafante corsé franquista, non de nai esposa católica, que non encaixaban na moralidade, na sexualidade, aínda que quedaran embarazadas porque foran víctimas dunha violación do seu propio pai, que hai moitas, así, acababan encerradas elas. A vergoña do embarazo acababa pechándoas a elas, mentras eles seguían coa súa vida. Acabou o patronato no ano 1985, xa no final da primeira maioría socialista de Felipe González. A Xunta de Galicia chega no ano 1983, asina a transferencia unha persoa que non vos podo decir quen é, porque é unha das grandes incógnitas da democracia, un tal M. Rajoy, é quen asina esa chegada do patronato á Xunta de Galicia. Ano 1985 durou, porque os señores da transición, e utilizou os señores a mantenta, que fixeron evidentemente unha labor, e non falo, por suposto, dos políticos, non falo da xente do común, fixo unha labor encomiable por traernos a democracia, pero esqueceuse de moitísimas mulleres. Cando se aproba a lei de amnistía no 77, quedan nos cárceres estatais máis de 300 mulleres por cuestións como aborto, prostitución e adulterio. É dicir, por cuestións relacionadas co corpo femenino, porque os señores da transición entendían que eso non era un delito político, que eso era outra cousa. Como non vai ser un delito político que esta muller que vedes aquí, Emilia Díaz, fora condenada xa morto dictador por adulterio, cando adulterio non era delito para eles, e si era para nós. Ela, o seu home, marcha a Alemania a traballar, namora de outra persoa, ten 3 criaturas, 2 fillos e unha filla con ese segundo home, e é acusada e condenada por adulterio. Esta muller que vedes aquí, que igual vos soa, chamábase Eva García de la Torre, foi alcaldesa no Porriño, ata hai uns poucos anos, ata morreu, supoño que vos soa, porque fixeron unha moción de censura e faleceu aos poucos días dun ataque ao corazón. Ben, pois Eva García de la Torre foi condenada e metida no patronato no ano 1975 por namorar doutra muller e permaneceu no patronato ata o ano 1985. Hai moitísima documentación do patronato de protección á muller, pero quen está sacando esa institución do esquecemento, quen está poñéndolle nome ás víctimas son outras mulleres que sobreviviron a ese inferno. E elas din que non queren que lles chamemos víctimas, porque víctimas son as dúcias de mulleres, de nenas, de mozas que se suicidaron por non poder soportar o rigor do patronato. É a memoria aí da súa viúva, de Silvia Fernández e de outras mulleres a que está sacando o patronato do seu descoñecemento absoluto. Por iso eu son defensora da memoria oral. E sei que hai moita xente que cuestiona a memoria oral, pero eu coincido hasta Gunther Sbraiger, seguro que estou pronunciando fatal, nunha frase que, como tantas outras cousas, lle debo ao mestre a Pepe Álvarez Castro. Que lles pasa a tantos historiadores españois para que teñan tanto medo á memoria da xente? Desde cando a memoria non serve para a verdade? Ou acaso nos xuízos falla testemunhas para condenar alguén? Xa non vale o testemuño dun fillo ou dunha filla que veu como lle fusilaron o pai para testemuñar o horror do fascismo? Chegamos a tal arrogancia académica que as víctimas teñen que pedir permiso aos historiadores para saber se o seu sufrimento foi verdade ou simplemente un espellismo. Eu son consciente de que a memoria oral ten moitísimas eivas, son consciente, pero tamén teñen eivas os papéis. Os papéis tamén minten, levan mentindo moito tempo. Minte o papel que di que Alexandre Bóveda tiña que ser fusilado por traidor á patria, non sería a súa patria, dende logo. Minten todos eses papéis que homoxenizan en comunistas
a militantes republicanos do Partido Socialista, de Izquierda Republicana, de sindicatos anarquistas, e todos están nos papéis como comunista. Minte esa sentencia que aínda a día de hoxe di que había que fusilar a Humberto Baena por un atentado que está máis que claro que non puido cometer, porque hai testemunhas que sitúan a Humberto na véspera en Portugal, era materialmente imposible que chegase ao atentado. Hai testemunhas, mulleres que foron á comisaría a testemuñar que viran o atentado e a persoa que disparara era Calvo, e ese rapaz de Vigo que sae no telexornal ten melenas, non pode ser el, mais a dictadura non quixo escoitar as súas voces. Non sexamos como a dictadura. 50 anos despois continúa a impunidade, que se cumplen este ano, este setembro, continúa a impunidade sobre Baena e sobre os outros 4 fusilados, cando o dictador xa agonizaba. Acaba de falar Telmo dos lugares de memoria, eu remato e xa quería rematar con 2 fotos que a min parecenme verdadeiros monumentos da memoria da Galiza. A primeira é esta, Cinta Rei, abrazada á árbore da Caeira, onde foi fusilado o seu fillo, Víctor Casas, ese aciago 12 de novembro. Fíxolle esa foto Amalia Álvarez, a viúva de Alexandre Bóveda, as dúas que tamén foi asasinado nese lugar. As dúas ían cada verán, Cinta vivía na Coruña, acudía a Pontevedra, quedaba en casa de Amalia, ían cada verán a peregrinar a ese lugar onde os mataran os dous. Peregrinaban tantas familias que a ditadura talou as árbores, ali se edificou. Creo, eu non coñezo outra, é a única foto que eu coñezo que está desa zona. Creo que hai outra tamén das árbores soas, pero é a única foto con esta carga de memoria que eu coñezo. E xa remato, agora sí, prometo, con esta segunda foto de Juan Otero, que sempre levo cando vou aos institutos por culpa de Raúl, que me levou por vez primeira. Sempre acabo con esta foto, porque sempre lles conto que cando unha muller era rapada pola dictadura, como foi Juana, esta veciña de Vilagarcía, o que facía era poñer un pano, agachar o pelo, chorar de vergoña, e cando Juana chegou á súa casa de Vilagarcía, díxolle a un curmán que tiña unha cámara, faime unha foto para que a historia nunca esqueza o que nos fixeron, faime unha foto para que a historia nunca esqueza. A historia esquecería se non houbera xente maravillosa como Mar que fai este traballo, que fai esta programación, se non houbera xente que traballa na memoria, se o Centro Galego de Arte Contemporánea non fixera actos como este, se vos non estiverades aquí. Así que por elas, por min, moitísimas grazas. Bueno, xa sabedes que quen quera preguntar, comentar, aportar alguna cousa, con levantar a man, pasamos o micro. Bueno, mentras vos animades, eu vos preguntaría a cada un de vos que credes que o que falta por facer de forma máis urxente, aparte de, claro, ter unhas políticas públicas que o faciliten. Pero que credes que o que... Perdón, non te entendí. Que é o máis urxente para a memoria? Que é o máis urxente para a memoria? Tirar a Cruz de Vigo, por exemplo? É que xa digo dicir antes, pero non me deu tempo. Vamos a ver. Poñer unha orden de urxencia non é fácil, porque todo é urxente. Todo é urxente porque se ve que nos ven en riba todo en España. E se ve que nunca en España se acaba de ter unha democracia de verdade. Cando dicen que é unha democracia consolidada, é falso. O equipo Uniscor de Dereitos Humanos cos que traballamos, eu concretamente, nos anos 2006 ou 2007, cando a outra lei de memoria, aquel home decía: España é unha democracia tutelada por el franquismo. Xusto. Nacións Unidas está reclamándolle sempre a España, e pódese ver, creo que en internet, a conferencia en Nacións Unidas o día 14, digo ben, o día 14 de setembro, no, o día 10 de setembro de 2014. Pódese mirar ese informe demoledor que o responsable, o redactor especial de Nacións Unidas aos Dereitos Humanos, Pablo de Greiff,
que estuvera ademais aquí en Santiago, viñéramos aquí a Santiago a estar con ela máis coa secretaria, despois estuvo en San Simón, non querían deixalo, ali metín eu de extraperlo con Monroy e máis con Quetamolas, para mirar que o que lle estaba dicindo a Xunta de Galicia era unha falsedade tremenda e cousas deste tipo. Bueno, pois, España necesita, según Nacións Unidas, condenar o franquismo, reconocer as vítimas, recuperar os restos humanos. Pero claro, iso xurídicamente, non facer o que se fai. Aquí a xusticia non intervén, entón despois non queda nada. E o outro era anular os xuicios sumarios. Os xuicios sumarios siguen sendo legales. O franquismo sigue sendo legal. O partido político máis criminal que hubo en España, que foi a Falange, sigue sendo legal. De aí que podemos ver, cando na televisión se miran, bueno, calquer cousa, con respecto a todo o que fixo, todos os líos que fixeron con respecto ao presidente do goberno, pois aí está o partido falangista, con toda a naturalidade. É unha das cousas que eu lle digo a alguén, cando me dicen algo deso, digolle, coño, mira, que desalmados, dicíame esta muller de Madrid, Rosa, que é un encanto de persona, que desalmados, que sinvergüenzas, cando fan algo así, de vos ou tal. E digolle eu, como entra a gobernar o PP, con vos, Franco volve para ir para Cuelgamuros. É legal, porque o franquismo é legal. Entonces, todo eso que nos dicen é unha puñetera trampa. E se non abrimos os ollos, pois será nos. O Cruz do Castro. A Cruz do Castro foi inaugurada o día 14 de setembro, digo ben, de 1961. En homenaje a los caídos por Dios y por la patria y por la División Azul. A División Azul, como se sabe, foi unha forza militar que na Guerra Mundial foi a pelexar a favor dos alemáns a Rusia, con uniformes alemáns e baixo mando alemáns, o sea, nazis. Pois a eses, en Vigo, fixeronlle unha cruz, está en homenaxe a esa xente. Na inauguración estuvo Franco, estaban tamén o obispo que estaba daquela, Fray José López Ortiz, ano 61. No ano 58, cando entrou a gobernar a Iglesia Juan 23, condenou a utilización de símbolos religiosos con temas políticos. Condenou, non? Pois no ano 61, en España, no ano 59 ou no 61 tamén, o da cruz esta de Madrid. E aquí foi no mes de setembro. Bueno, pois, o obispo, Fray José López Ortiz, era un frade, sei que era moi inteligente, un dos fundadores do Opus Dei con Escrivá de Balaguer, Escrivá de Balaguer Villasega moito amigo. Entón, este paisano despois caiu en desgracia e mandaron para o exército. Pero, quero dicir, a Cruz do Castro ten unha historia negra. Unha das cousas que fixemos nós, que estaba no noso traballo, era denuncialo, leválo ao xuzgado. Bueno, no xuzgado, pois xa empezaron a topar as trampas do Concello. No, es que en el 81 se puso una placa que dice en homenaje a todos los muertos en la guerra civil. Mentira, nunca hubo. Cando estaba isto, o xuiz pedimos de que lle pedira entonces ao Concello onde estaba iso. E o Concello, entonces, o alcalde delegou no secretario do Pleno, e o secretario do Pleno dixo que nunca hubo ninguna cruz, ninguna orden desas, nin ninguna placa. Mentira, o sea, claro, nós xa sabíamos, por iso lle pedíramos. Bueno, quen vos dice que agora hai unha placa ali detrás a todos os muertos en la Guerra Civil 1981? E que Abel Caballero, cando fala ou cando tal, hai que mirarlo dúas veces, porque dicindo mentiras esta xente é tremendo.
pero tremendo. Bueno, que pasa? Que entonces o xuicio foi a noso favor, había que tiralo. Recurriu ao Tribunal Superior de Justicia de Galicia. E aquí deronlo por bo. Porque debía estar ali. Eran 3 xuíces, unha xuíza dixo que había que tiralo, e 2 homes dixeron que non. A nós quedanos un mal sabor de boca porque creemos, e creo que creemos ben, que hai unha manipulación moi importante por parte dunha persona que xa fora xuíz, muller, isto que estaba integrada no PSOE, con non sei cantos cargos, manipulou ese tema. Pero bueno, que pasou entonces? Que en Vigo houve un impulso de xente que había que leválo ao Constitucional. Eu non estaba de acordo. Eu tiña as informacións de NIT por Dereitos Humanos era dar un paso moi en falso, porque para que aceptaran unha cousa desas, pois é moi difícil. Isto, o Constitucional, sei que aparta, non sei se un 1% ou moi pouco, non? É todo aquilo que claro, que pode ser máis importante para eles. Pois fíxose unha suscripción popular e conseguiron os cartos para ir ao Constitucional. Eu tiña 2 oportunidades, unha dicir, marcho, deixo vos, e outra dicir, bueno, pois hai que estar aquí. E quedei aquí, e estou aquí. Entonces, que pasa ahora? Que xurídicamente non ten remedio. Eso tense que tirar cando non este caballero e outros políticamente. Claro, creo que o que di Telmo, que hai que empezar por acabar coa impunidade, non? Que eu creo que o máis urxente sería acabar coa impunidade, polo tanto, por exemplo, derrogar a lei da amnistía, porque cada vez que unha persoa torturada no 75 ou un fillo dunha persoa represaliada vai ao xulgado, dinlle lei da amnistía, que ao final foi unha trampa, non? Porque ao final saíron 4 loitadores pola democracia e foron impunes 4.000 asasinos. Entón, eu creo que habría que derrogar a lei da amnistía e acabar coa impunidade. Eso sería, eu creo, o principal. A nivel galego, efectivamente, que tivésemos un goberno que tivese políticas públicas de memoria, que, polo menos, a este que está, o que lle pediríamos é que non poña a proa, non? Cando facemos algunha cuestión sobre San Simón ou así, polo menos que non moleste. Casi se lle pide xa que non moleste. E eu creo que eso é o máis urxente. A vía judicial, que houvese unha vía que vexo complicada e logo hai cosas que tampouco se entenden, por exemplo, as mulleres que estiveron no patronato a través de precisamente de la Comuna de Presos Políticos, que é unha organización desa muller Rosa García Alcón da que falaba Telmo, solicitaron ao Congreso dos Deputados, ao Estado, que a lei de memoria recollese as víctimas do patronato, as mulleres que estiveron no patronato como víctimas da dictadura, porque recollía os masóns, recollía, aos nenos da polio, moitas cosas, e as patronatas non. Só votou a favor o Bloque Nacionalista Galego e Compromís, que é algo que non se iba a explicar e que non entendo, pero ni siquiera o recoñecemento de persoas que pasaron por institucións durante a dictadura, por institucións que, además, que no 41 levaba ao Ministerio de Xustiza franquista, que estaban presididas por Carmen Polo, o sea, non se podía ser máis franquista, pois non están recollidas na actual lei. Entón, eso, ás veces que non, simplemente que non molesten, non? Mira, a ver, Caballero decía despois, el Constitucional me dio la razón. Outra mentira. O Constitucional non o emitiu a trámite, que non é o mismo. Iso xa acaba, pero non me metió a trámite. Non, me dio la razón. E, bueno, eu cando era pequeno, pois que falara o castellano, non? Porque era obligatorio, era pecado falar o galego. Entón, eu non, nin pa Dios, eu falaba sempre o galego, e unha curmán miña, moito maior que a min, claro, queríanme meter no corpo iso. Entonces eu dixo, no, e despois dicía, que terco é este niño, que terco. Pois sigo sendo terco. Sigue sendo terco. Pois, bueno, non, pouco máis que engadir. Ao final, a cuestión das foxas, da inhabilitación dos suizos políticos son as grandes demandas históricas. Sí que me gustaría engadir que a esta última, por exemplo, a Lei de Memoria Democrática de 2022, no seu artigo 5.1, declara
a ilegalidade e a ilegitimidade dos tribunais que a partir do golpe do Estado do 36 se constituíran para impoñer condenas por motivos políticos, pero creo que é necesaria unha reflexión de fondo de por que non chega con isto, non? Ás veces tamén son necesarias políticas performativas para que chegue e se sinta esa sensación de xustiza, un pouco mesmo tamén coa cuestión das foxas. Sabemos, desafortunadamente, que non imos poder quitar a todas as víctimas das foxas, pero seguimos tendo a necesidade de atender a esta demanda histórica, non? Tal vez non sexa a vía xurídica a máis proclive a iso. Despois, creo, xa por, bueno, vamos a soñar, vamos a lo grande, eu creo que é necesario un pacto de Estado pola memoria, non? Para poder reactivar políticas públicas de memoria que ademais financien proxectos de investigación porque son os que axudan a seguir sustentando estas demandas propias do eido da memoria que para mí de todas formas nunca deberían estar separados, non? Sino que van camiño da man, tanto un como outro. E por engadir un terceiro elemento, eu creo que unha cuestión crucial que aparte saiu moito nos relatorios da semana pasada, na quenda de debate posterior, é asegurarnos o relevo xeracional no movimento pola memoria histórica, non? E de feito, quero aproveitar isto para devolverlle a pregunta aos meus compañeiros de mesa, que estades máis vinculados ao movimento asociacionista pola memoria, como vedes este relevo xeracional dentro destes movimentos máis alá dos casos que nos contaba Monse e que son moi ilusionantes. E tamén, por engadir outra cousiña máis a esta pregunta, como son as relacións coas institucións públicas, por suposto, alén da Xunta e alén de Abel Caballero. Teño tempo de dicir algo? Claro. Sí? Hai unha cousa que tamén me chama moito a atención e que sempre caímos nela. Con todo o daño que fixo a Iglesia Católica, Apostólica e Romana, en estas charlas nunca sale, oye. Queda metida aí, agochada. Os asesinatos de Alcabre e outros moitos, un dos causantes foi o cura. Cando os prenderon, máis familias, en Alcabre pois eran 6, pero en un principio o primeiro foron 4, foron a estar co general Cuervo, que era un africanista tamén, pero tamén se integrou, estaba licenciado, teniente coronel, e foi o jefe de prisións para España. Entón foron a xunto del, a ver que os prenderan, que fixeran. E dixo, nada, hombre, eso non tiene importancia. Con un certificado de buena conduta del cura de la parroquia se resuelve. Bueno, foron a pedirle o cura da parroquia dixo que non os daba porque non iban a misa, non nos miraba, eran socialistas daquel tempo. E no patronato a Igrexa foi fundamental. Entonces, bueno, con ese motivo non nos conocía. Aquel cura casara meus pais no 32, bautizara a min no 34, bautizara a miña irmán en febreiro do 36. A irmán quedou con 8 meses. E non nos conocía. No ano 69 tuve unha ocasión de na casa del, e diante da irmán, e un cuñado meu que estaba comigo, dicir, vostede foi connivente co asesinato do meu pai. O paisano que era calvo, e como estaba con a roupa negra, puxoselle a cabeza como un pamento no ron. Bueno, eu creo que podo comentar porque eu creo que outras cosas pendentes é que a Igrexa pida perdón. Parece ser que o día 29 vai haber un acto con mulleres que estiveron no patronato no que as congregacións religiosas, esa é a previsión, van pedir perdón por a explotación laboral, polas malleiras e por todo o que fixeron no patronato. Creo que esa é outra cousa pendente, non? Que a Igrexa pida perdón. A mí tampouco te creas que me serviría moito, pero bueno, a elas lles vale e aí queda. E respecto a un pouco a pregunta que facía, eu son optimista, igual son eu, pero eu creo que a memoria sea imparable.
creo eu que a memoria, que a xeración bisneta chegades moi forte, ahora hai moitísimos... Bueno, pero quería pensar tamén os que veñen despois, porque desafortunadamente moitas veces neste tipo de actos atópome con que eu son a máis nova e cada vez son menos nova. Pero que eres moi nova. Es que veñen despois... Non sei, eu quero pensar, porque hai moitísimas agora tese e tal, onde se fala da memoria histórica, que cando eu estaba na universidade non pasaba, e logo, cando vou ao instituto a falar desta temática, a acollida é boa. Cando vou a falar de feminismo, é mi madriña. Pero cando vou a falar de memoria histórica, a acollida boa, interesa, e eu creo que as xeracións que chegan detrás, que iso que teñen clarísimo, que a impunidade non pode continuar, que o silencio non pode continuar, e teñen claro, bueno, as que non lles mola Vox e estas cousas, pero teñen bastante clara. Entón, eu quero ser optimista. Non sei se coincide o profesorado que hai por aquí, pero quero ser optimista. As relacións con as institucións, pois depende. Eso, a veces realmente, normalmente é mala, non? Por poñer un exemplo, foi a Iniciativa Galega pola Memoria a que solicitou a aprobación de San Simón como lugar da memoria en Meirás, fixo unha reunión o Estado en Galicia para anunciar a programación que se ia facer a raíz da aprobación de San Simón como lugar de memoria, e nin sequera se nos convidou, nin sequera se nos contestou. Se dixo, vamos a aprobar isto, como se xurdira deles, cando foi a iniciativa que fixo todo o papeleo para conseguilo, e nin sequera se nos convidou. O sea, é mala co Estado e coa Xunta. Pero tamén somos rabudos, claro, e no caso do Partido Socialista non pasa nada se falas das vítimas do 36, pero cando xa pos en cuestión o 75, cando pos en cuestión que a transición se puido facer millor, que eu entendo que naquel momento igual foi o que se puido facer. Eu teño un padre militante na clandestinidade do Partido Socialista que loitou na transición, pero creo que pasaron xa máis de 50 anos, que se poderamos darlle unha volta ás cousas, non? Entón, aí chocamos, e se entramos aí, chocamos co Partido Socialista e, polo tanto, a Iniciativa Galega pola Memoria é incómoda. Logo hai así de repente luz como eses 2 anos da Deputación de Pontevedra, a memoria histórica, tamén a Deputación da Coruña fai algunha cousa, pero son como chispazos, non hai, eu creo que é exixible eso, que haxe unha política pública de memoria do país, non? Entón, bueno, pois igual o urxente é cambiar de goberno. Digo eu, non sei, xa por soñar. A semana pasada, no mes pasado, estuve en un instituto, como casi todos os anos, falando con alumnos. Entonces, aquí eran 3 grupos de unha profesora, non sei, 80 ou unha cousa, así eran moitos, rapazes e rapazas, con un comportamento exquisito. Pero, como dicía eu antes a esta, mira, eu vou tirar por aquí. Por qué? Digo agora por qué, ou por aquí. Porque estos rapaces que naceron no século XXI, se lle explicas cousas do século XX, dos anos 40, sin dicirlle o que era aquelo, non o van a entender. Entón eu empecé por decirlle eso, así como le digo ahora, ¿no? Teño que dicirvos o que pasou no ano 1940, fun a escola. No ano 49 fun a traballar. Pero iso non é o tema. O tema é que en ese tempo en España había fame, pero moita fame. Entón había xente que andaba a pedir. E os rapaces íbamos á escola andando. Agora poñemos autobuses. E descalzos ás veces. Ao mesmo tempo, agora hasta hai papel higiénico. Antes nin se sollaba que era aquilo. Pero ao mesmo tempo, toda a educación que se daba na escola, era obligatoria, claro, era a religión sobre todo. Entrábamos e salíamos rezando. E dice, vos aquí non rezades, verdad? A maestra non lle miro que teña un pau enriba da mesa para pegarvos. A min pegaronme. A min e a todo Dios. Daquela, o pau era la letra con sangre entra. Entón, claro, eso era aquela. A vos, coño, chegades a casa, e o mellor duchades vos, agua quente, non sei canto. Daquela, as casas, a maior parte delas, non tiñan agua. E menos agua corriente. O que tiña un pozo tal, o que non tiña que ir ao río a buscarla. Eu quero pensar que sea... Puxen uns cuantos exemplos, decir, isto é o que era, isto foi o que vivimos. Aí foi onde a República estaba transformando esta España.
os maestros pasaron a ser xa isto que antes eran mortos de fame, non? Se decía aquilo que durou moito tempo, pasa máis fame con un maestro de escola. Bueno, pois dignificou eso, creou escola. Que fixeron estes? Botar todo abaixo, pero dunha forma sangrienta. Por que? Todo aquilo, xa saliu aí, non? Todo, tenemos que sembrar el terror. Isto hai que tomar aquel de dominación, eliminando sin escrúpulo ni vacilación a todos los que no piensen como nosotros. Son palabras xenocidas. Eu creo que se a rapazada, quero pensar sobre que eu quero pensar que se a rapazada coñecese realmente o que significa a ultradereita, que non... Aí os deballeu, porque hai moito alumnado cantando cara al sol, eu quero pensar facendo saúdos fascistas, é un pouco como para chinchar ao profesorado, ou chinchar a mamá, que é unha rojilla feminista. Eu quero pensar que se soubesen realmente o que significa iso, que non o farían. Agora vas ao médico e non che cobra. Daquela, como podías. Ten aí, Raúl, unha pregunta. Hai unha pregunta. Perdón, moderadora. No, perfecto. Boa tarde. Teño máis ben dúas, ou casi tres, vos diredes. Sobre todo o que quería era que por claro, vos sabedes un mundo, pero a xente de aquí sabemos menos. Entón, que falarades un pouquiño das relacións entre o movemento memorialista e a investigación universitaria. En concreto, para Monse, o que me interesaba é que nos contaras que pasou ou que pode pasar con todos esos materiais dese proxecto da Diputación, que foi magnífico, e aí tamén hai un movimento memoricida por parte da administración actual da Diputación da Coruña, de Pontevedra, perdón, igual que fixo o goberno que entrou en 2008 con San Simón e todo eso. Eso foi un memoricidio tamén. E logo, para Aldara, que nos contes un pouco, porque sempre, eu normalmente calo e aguanto, pero estou tamén un pouco canso neste tipo de cousas, o discurso oficial, de xente moi acreditada. Bueno, isto menos mal que se fixo dende fora, porque os da universidade non facían nada, e entón, claro, eu penso, no ano 89, cando cheguei á Facultade de Santiago, entrei nun grupo de investigación que era Historia Oral de Galicia, que basicamente recuperamos moita memoria de moitas persoas naqueles anos, pero é que aí foi onde fixeron os seus primeiros pinitos de investigación xente bastante acreditada como Núñez Seixas, Xulio Prada, por suposto Lourenzo Fernández Prieto, etc. E de aí logo houve continuidade con nomes e voces, bueno, todo eso que ti nos podes explicar. E logo outra cousa, que é algo que sorprende moito. Eu utilizo, porque o aprendín con Míguez, con Antonio Míguez, xenocidio político. Cando mencionas isto nunha aula, choca. Entón, en Galicia houve un xenocidio político perpetrado polos fascistas que axudaron aos sublevados, sí ou non, o que tú nos digas. Gracias. Perdón, sinto moito... Cal é a síntesis? Porque sinto moito que eu, ademais de cego, os ouvidos tamén nos teño averiado. Isto de ser velha é un problema. Era para Aldara a pregunta. Era unha pregunta para Aldara. Para Aldara. Sei que era para min. Desculpar. Sí, vou comezar cara ao final. Ao final, pois, se nos poñemos técnicas, esta cuestión do xenocidio, hai historiadoras e historiadores que non son proclives a utilizar este término e hai outros que sí, non? Acabas de utilizar a referencia de Míguez Macho, que eu creo que ten razón, ao final creo, ademais está moi ben argumentado por o pensamento de Rafael Lemkin, que é unha persoa que crea este concepto de xenocidio despois da Segunda Guerra Mundial. Eu creo que sí que podemos falar dunha violencia, se se quere, non? De características xenocidas. De todas formas, creo que tampouco podemos deixar, isto é unha opinión persoal, non? Ainda que eu sí que creo que unha violencia de características xenocidas, tampouco creo que os debates terminolóxicos, enfarracarnos neles, nos deben impedir darnos conta da realidade, non? Pero pareceme unha pregunta moi pertinente. Non entendín moi ben o anterior que comentabas, non, de Historga, deste proxecto que mencionabas. Se me podes reformular, por favor? Agradecería, cho. Como que non está... Sí, a cousa sería que moitas veces non se recoñece que xa hai casi 20 anos de investigación... O proxecto de Terra Memoria, de feito que mencionaba, o que fai é poñer a disposición pública
esta base de datos de Historga, que é excepcional, bueno, insisto, se non o coñecedes, podelo ver tanto no CISPAC, non? Que agora onde está o gabinete de memoria, como en internet. Ten digitalizadas tanto aos centos de entrevistas dende os anos 80, non? De Historga, proxectos, por certo, Historga bebía dun proxecto anterior que se iniciara na Complutense, dirixidos por mulleres, tamén o papel das mulleres na recuperación de memoria, xusto empregando o título de Monse, en el que despois se formaron moitas historiadoras e historiadores e proxectos dos que aínda investigadoras recentes podemos chegar a esas fontes, porque senón eu xa non podería facer entrevistas a xente que xa non está aquí, claro. Pero si eu quero pensar que sí que se lles sigue dando este valor, polo menos pois no mundo académico aquí en Galicia coñecémolo, outro debate será en tal caso poñeros que sexan máis públicos, non? Pero a academia moitas veces tamén pecamos de non saber ser sexys, non? No que facemos. Quero pensar, de todas formas, que o prototipo do historiador, e aquí vou dicir o historiador cun masculino moi intencionado, debe deixarse a un lado e permitir que novas voces tomen o relevo e deixar que, bueno, cambien un pouquiño as cousas. E despois, coa relación co movimento memorialista, supoño que é segundo caso, para min é fundamental. Sei que noutras ocasións hai unha barreira desafortunada porque estamos loitando polo mesmo. Eu non creo que as historiadoras nin os historiadores teñamos un monopolio do pasado, pero sí que temos unha profesión moi relevante e unha formación que é necesario ter sempre en conta. E seguro que podes completar algo máis, Monse. Bueno, empezaría por esa parte de que é fundamental o arquivo que ten nomes e voces, porque hai persoas que xa non poden ser entrevistadas e claro, agora dependemos de que, temos a sorte de que Gustavo Orbella é super riquiño e se ti queres escoitar unha entrevista a alguén que xa non está, Gustavo, o que está pero non ten a memoria xa ben, non? Gustavo, pásame isto e che deixan, ou tes que ir ali e podes escoitala, non? Ou che deixan unha foto ou algo así. Entón, claro, volvemos ao mismo, que sería exixible que houbera fondos públicos para que todo ese material que é unha riqueza absoluta este a disposición do público, que, bueno, aí está Luís que pode explicar moito máis como foi o Nomes e Voces, non? Pero eu creo que esa era a idea fundamental, que se recuperar todo iso para que fose público. No caso da Deputación, no caso do Concello de Pontevedra, aí sigue a web porque sigue o mesmo goberno, e no caso da Deputación de Pontevedra, sorprendentemente, cando houve cambio de goberno, nós o que fixemos foi todo o material remitirlo ás asociacións de memoria, o sea, documentais, grabación, todo o que tiñamos, remitirlo, publicacións, o sea, pesaba todo, remitirlo todo porque temíamos que esa web desaparecese. Polo de agora non desapareceu, está todo o que se fixo no proxecto pasado por vir, está todavía na web da Deputación. Non se fixo unha nada máis, unha liña máis, non se subiu nada máis, non hai nada máis. En eses dous anos, bueno, nos 2 anos que estiven eu como técnica, se fixeron casi 15 publicacións entre... E agora levan ano e pico, cero publicacións, fixeron un acto, un día, cero cousas. Entón, bueno, pero polo menos non destruíron o que estaba feito, é dicir, xa fixeron algo máis do que fixo o goberno partido. A relación tamén depende de quen. Eu teño coincidido, eu que non son historiadora, que fixen ciencias políticas, teño sido convidada polo meu profe de historia da facultade, Núñez Seixas, a actos de memoria. Nós, desde a Deputación, temos convidado a persoas do ámbito académico. Creo que son cousas como complementarias, non? A cousa máis académica, a cousa máis divulgativa, pero eu creo que estamos obrigadas a entendernos, iso sería desexable. Para min, coincido con Aldara, o movimento memorialista é fundamental, porque son os que mantiveron a memoria cando non había ningún tipo de política pública. Non sei se... Vou engadir unha cousa que me acabo de lembrar agora que comentabas o tema dos fondos. O proxecto de Nomes e Voces está inacabado, porque se cortaron os fondos cando cambiou o goberno. Entón, ao final a investigación tamén é moi precaria e depende de quen estea no poder e quen sustente con fondos públicos. Entón, tamén temos que ter ese tipo de cuestións en conta, non? De que hai moito traballo por facer, pero ese traballo faise segundo na medida que se pode tamén. Sí. A ver, sobre a relación entre o movimento memorialista e o mundo académico, creo que se pode decir que é moi mellorable.
Pero eu quería comentar aquí unha vivencia persoal que cando decidimos no goberno da Xunta no ano 2005 promover un proxecto de investigación sobre a represión franquista, falamos co movimento memorialista para dicirlle que como a Xunta non tiña medios propios para facer ese proxecto, que lle íamos encargar á universidade e que se ia destinar uns fondos anuais, que eran, en total creo que foron 1 millón de euros, en varias anualidades para facer ese proxecto. A reacción do movimento memorialista foi de rexeitamento de que ese proxecto fixera a universidade, porque entendían que a universidade ata ese momento non mostrara suficiente preocupación e interese, non tiña liñas de investigación tampouco específicas sobre esa cuestión. E houbo que facer unha especie de manobra para, digamos, facilitar a confianza do movimento, que foi que se incorporaran algunhas persoas, e sobre todo Dionisio Pereira, no equipo de Nomes e Voces, para poder, digamos, ter o aval e o apoio do movimento asociativo memorialista. É dicir, que había moita desconfianza naquele momento. Creo que agora a cousa cambiou e a relación é mellor. E con respecto ao proxecto Nomes e Voces, que rematou, xa sabemos como rematou, por asfixia do goberno da Xunta do Partido Popular, que deixou de financialo, mentres investiu en memoria histórica 42.300 euros, que foi o único diñeiro que investiu en memoria histórica o goberno de Núñez Feixóo, en financiar a Fundación Franco, mellor dito, a familia Franco, para abrir o Pazo de Meirás nos anos 2011 e 2012. Con respecto a Nomes e Voces, creo que, na liña do que decía Monse, sería importante reivindicar que todo o material que foi depositado nese proxecto que está nun edificio da universidade, que sexa de acceso e de coñecemento público, porque foi financiado con fondos públicos, porque as familias o entregaron para que fose parte dun arquivo público da memoria, e non é xusto que estea encerrado nun cuarto sin poder, digo, estou falando de cartas, estou falando de fotografías, estou falando de moito material que foi entregado polas familias co compromiso de que sería material de acceso público e que servise para divulgar a historia da represión e da resistencia en Galicia. Ai, ali. Espera que te levan o micro para... No, pero porque queren que quede grabada a... Espera un segundiño, perdoa, que se non están grabando e se non hai micro non se escoita na grabación. Non está encendido, creo. Sí, pero é porque se non falas a través do micro non queda grabada. Se non a traducimos. Bueno, quería, como vexo que hai moita xente que está enterada, que levades facendo pesquisas ao largo de moitos anos e un traballo xa feito tamén, tanto académico como no académico, importante que se faga traballo desto. Eu quería preguntar se aquí hai alguén que sepa algo sobre o castelo de San Antón, en Coruña. Que presos levaban ali? É que fun a Coruña, fun ali, preguntei, non consigo información por ningures. Entonces, era alguén de Santiago que o levaron para ali, e ali enfermou moi gravemente e veu para morrer. Pero, se alguén sabe algo do castelo de San Antón... Que este no arquivo de Ferrol, ese expediente. No arquivo militar de Ferrol, o expediente... Sí, Raúl. Pásalle o micro, por favor. Porque así tan xenéricamente non sei. A ver, así de cabeza, e a miña memoria moi mala, ocórreseme mirar primeiro en Xeración Perdida, nun dos proxectos de... Pero ese era para concelleiros. Sí, claro, pero senón quen seguramente sabe algo desta xente é o Ben Eliseo, o propio Demo Grandío, ou Bernardo. Bernardo Maiz é a persoa que mellor controla o arquivo intermedio. E con Bernardo Maiz doulle o contacto. Nada, un placer. Nada, tes tamén o meu mail, se non paso cheo tamén os de contactos de Bernardo e de sí. Sí, a ver si atopa.
Algún comentario máis ou algunha pregunta? Queredes que pechemos xa? Bueno, eu tiña que estar en Pontevedra hai media hora, pero non pasa nada, está aí ao ladiño. Non sei se alguén quere, se non, nada, darvos as grazas de novo, pola miña parte, nada máis. Graciñas.